O seu día da nai que nos pariu, aínda que un negocio como outro de puta nai. Sorte para os que as temos e podemos picalas. Hoxe vou a Vigo e xantaremos cigalas. Todo ten seu aquel, pero eu cuestiono que carallo facemos o resto do ano. A xente con brecha digital e tal envía tarxetas sorteras que outra xente fai. Pásame na historia codiados namorados, chámanlle San Valentín pero inventou no Galerías Preciados. Se tedes aprecio por elas ou eles de verdade, chamadios todos os días, importa máis que a amizade. Aqueles que coma a min teñades a sorte de telos con vos, seredes as persoas máis felices do planeta.